mércores Tele20 emitía estas imaxes. No obradoiro de Carrilanas, os cativos apuraban os últimos detalles para poder sair á rúa no día de hoxe. Bueno, estivemos pendientes do tempo hasta a última hora. Estivemos que xa a mañá, que se espera un poquinho, que se tal, que se descampa, que se non. Entonces a última hora, sobre as 4:30 así, decidimos que non podía ser. Antes de decidirlo tamén estivemos probando cun par de carrilanas, pero a estabilidade era moi nula. Entonces, antes de correr riesgos, porque a maioría dos participantes son nenos pequenos, entonces decidimos cancelalas. Todo por seguridade, non? Más que nada, todo por seguridade. A diversión nestes puntos non ten nada que ver. A seguridade dos rapazos é importante, tanto de rapazos como de adultos, pero os rapazos son máis importantes. Bueno, toda unha mágoa, sobre todo porque, segundo teño entendido, tamén se achegaba ata aquí xente de fora hoxe, non? Sí, hoxe estamos bastante fastidiados porque era a participación máis masiva que se recorta aquí. Según as inscripcións, chegábamos a un total de 87 carrilanas, con xente de Antas, de Monterroso, de Ourense, de Santa Cruz de Rabaldo. Entonces, polo tema ese, estamos bastante fastidiados. Lamentablemente, a choiva estragou os plans. Alo menos ninguén falou de cancelación, polo de agora simplemente se pospón a data. Tanto a Comisión de Festas como nós estamos valorando, seguramente casi temos decidido xa que sean para o sábado día 1. Respetaremos os horarios e todo, ao largo da semana, ao pasar as festas, volveremos outra vez a informar a xente con carteles e todo eso. Dado que por problemas dos carteles das festas non nos podemos involucrar outra vez coas festas porque xa hai outras actividades, entonces para non nos pisar uns cos outros tenemos que pospoñelas hasta o sábado que ven. Simplemente pedir disculpas á xente pola participación das carrilanas, sentímolo demasiado, que intentaremos facelo o mellor que podamos, non depende de nós, pero de todas formas pedir disculpas á xente e que, bueno, xa che digo, intentaremos facelas o sábado e que se divirtan igual.